Esquerda Unida e a súa área de saúde apoia firmemente as demandas dos máis de 100 profesionais que presentaron unha denuncia esta semana perante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia denunciando a apertura do novo Hospital de Vigo sin contar cun laboratorio central. O proxecto inicial plantexaba un laboratorio amplio, moderno e grande para un hospital que iba a abarcar grande parte da poboación. Desgraciadamente, coa iniciativa do Partido Popular de eliminar o laboratorio e o hospital 100% público e constituílo a través dunha sociedade público-privada, pois ese laboratorio quedou reducido prácticamente a unha cuarta parte da superficie que ia ter. O resultado é que só vai haber un laboratorio para as urxencias, que o resto das mostras se van a facer a 10 kilómetros, agora nun laboratorio que pretenden instalar no Hospital do Meixoeiro e, polo tanto, hai unha serie de problemas que xa se denunciaron o pasado ano, en 2014, non só cos profesionais e coas profesionais cos que estivemos presentes nas movilizacións, senón tamén a propia Sociedade de Microbioloxía, a Sociedade Española de Microbioloxía denunciou que eso non era a tendencia normal, é dicir, vai haber un transporte que traslade as mostras do Hospital Novo a outro, 10 kilómetros, co que eso implica perda da calidade asistencial, obvia perda da rapidez e, polo tanto, quenes van a pagar as decisións políticas do Partido Popular vai a ser a xente que vaya, os usuarios e usuarias do novo hospital. Ademais, implica un cambio de modelo. Todo o que tende a estar privatizado vai estar situado no Hospital de Meixoeiro e entendemos que non é unha decisión que non exista o laboratorio no novo hospital fundamentada na necesidade clínica ou, digamos, asistencial, sanitaria, senón nun interese que parece máis relacionado coa privatización. En 2014, como AGE, xa denunciamos a privatización do laboratorio central e entendemos que isto é un paso máis de cara á privatización futura de todas as probas no Servizo Galego de Saúde.